A parroquia de Sedes, no concello de Narón, retornou ás súas orixes históricas para recrear o entorno celta. O Enache Atlántico, unha actividade que implica a un cento de persoas na organización e que combina feira, teatro, deportes e tradición nunha exitosa mestura, chegou este ano a súa 16ª edición. Do venres 25 ao domingo 27 de xullo, unhas 15.000 persoas visitaron os tres espazos nos que se repartiron as actividades: a Feira do 13, a Aldea Nova e o Castro de Irabedra. As actividades comezaron á última hora da tarde do venres coa inauguración, na que os habitantes da zona, enfundados en traxes de época, realizaron unha recreación do renacemento do lume novo, para que todo o programa de actos estivese protexido polos deuses. Unha vez finalizada, chegou o momento da actuación musical dos grupos Xente Nova e Zoadeira, enmarcada na Noite de Música Galiciana. O Enache en sí, que quere dicir lugar de encontro da comunidade, é unha reunión de orixe celta para comerciar, facer pactos militares e políticos e tamén para divertirse. Representouse tanto o sábado como o domingo en torno á feira de artesanía e produtos ecolóxicos, con esceas da vida cotiá, nas que tiveron cabida cesteiros, ferreiros, panadeiros ou zoqueiros, ademais de incluir animais e comidas elaboradas de xeito sinxelo e con produtos da zona. Os visitantes que se achegaron ata Sedes puderon coñecer de primeira man como eran as típicas pallozas, o deseño dun campamento romano a través dunha maqueta, os castros da zona por medio de paneis explicativos, as distintas profesións artesanais e unha completa exposición de xabalinas, escudos e armas da época romana. Ademais, houbo tempo para exaltar a gastronomía, dende o porco celta ata o xurelo lañado, ou un caldo milagroso, preparado con produtos naturais. Tamén houbo ocasión para as actuacións da xente da terra, como da banda de gaitas do Padroado da Cultura do Concello de Narón, que fixo unha parada de etnografía musical. En resumo, pasear por Sedes invitaba a fin de semana a vivir unha viaxe ao pasado, unha viaxe que se repetirá o vindeiro ano, na que será xa a 17ª edición do Enache Atlántico.